A Xunta de Goberno Local en Pontevedra dá luz verde ao proxecto de rehabilitación do aparcadoiro da Rúa Alexandre Bóveda no recinto feiral por un importe de máis de 241.000 euros. Segundo explicou o voceiro do Goberno Municipal, trátase dunha intervención que inclúe a mellora da seguridade viaria no tramo comprendido entre a Avenida de Compostela e a Ponte dos Tirantes, así como a reparación de beirarrúas. O propio proxecto, pois, insisto, ten o que é melloras de seguridade viaria, mellora de tránsito peonil, porque, digamos, leva máis de 1000 metros de beirarrúa. É dicir, o que é a propia beirarrúa supón, entre novas beirarrúas ou a existente, pois son casi 1000 metros cuadrados, co cual, pois, estamos falando de unha actuación bastante profunda, non? Nesta reunión tamén se deu luz verde á adxudicación dos traballos de reparación da zona de baño na praia fluvial do río Lérez por un importe de máis de 229.000 euros á empresa Copsa. Sino, fundamentalmente é a renovación íntegra de toda a area, porque hubo unha mezcla entre polas mareas, polo propio comportamento do río, digamos, o que son os finos, os áridos, mezcláronse con lodos e neste momento pois hai que sustituir. O que, digamos, tiña a 70 centímetros unha capa de xeotextil que se renova totalmente e despois se lle volve a botar area encima. É dicir, hai unha renovación íntegra de toda a área. Unha xunta de goberno que aprobou a adxudicación de dúas obras viarias demandadas pola veciñanza, a rehabilitación da Rúa do Costado e a do tramo que vai dende o Regueiriño a Carballeira en Lourizán.